Día de movemento na lonxa da Guiño. Os profesionais extraeron ourizo nunha campaña marcada polo mal tempo, polo que exploran a longa lata maio. Os mariscadores da confraría da Guiño vestíronse un día máis para ir ao mar. Esta mañá non faltou ourizo na lonxa local, aínda que esta campaña non se está a traballar tanto como se agardaba. A campaña de ourizo deste ano, lamentablemente non cumpleu as expectativas. Vimos de anos moi bons, onde sí, case aproveitamos a totalidade dos 40 días que tiñenos hábiles, pero este ano, non podemos dicir o mismo. Foi un ano marcado polo mal tempo e non pudemos nin traballar tanto en xaneiro como en febreiro. Ese é o motivo, por iso este ano intentamos saber, na medida do posible, co apoio, reunímonos os demais, a agrupación a máis ribeira, para intentar a ver se podemos ampliar o plan, facer unha modificación de plan e intentalo ampliar a maio. Este ano o plan de explotación recollía o inicio dos traballos de extracción do ourizo en xaneiro e o remate ao finalizar abril, pero as malas condicións meteorolóxicas que se sucederon impediron o seu cumprimento. En xaneiro non podemos traballar, nin xaneiro nin febreiro, e ora a ver se intentamos ampliar un pouco hasta maio, facer unha modificación de plan. Reunimos as agrupacións e a Comisión Gestora, tanto a Guiño como a Ribeira, tamén estamos de acordo. Ora faltanos o apoio da Consellería, neste caso, sempre contamos con el, hasta o día de hoxe, sempre estiveron por labor de axudarnos, sempre estiveron da nosa man, e confiamos na Directora de Recursos, a máis en todo o seu equipo, que nos podan ampliar algún día do plan en maio. Canto chega o bo tempo, a gonada do ourizo ova. Vaise, pero este ano levamos atraso, deu de ser polos malos tempos que hubo, así o corroboraron os biólogos que viñeron aquí, e din que leva atraso, por ese é o motivo, un dos motivos, a parte de non traballar, que non podemos traballar, que levamos a mitad dos días hábiles traballados, só levamos 20 días, ou ainda non, dos 40, e o outro motivo é que a gónada, como ven atrasada, poder aproveitar algo en maio, sean unha semana, sean dúas, sean o que sea, a ver se podemos polo menos consumir, dos 40 días, xa non digo máis, pero polo menos 30 algo de días. E o remanente de días restantes por cumprir quedaría para decembro, como soe ser habitual. Na actualidade quedan máis da metade das xornadas de traballo por consumir, algo que sae fora da costume. A campaña non está a cumprir as expectativas principalmente polas malas condicións meteorolóxicas. Ademais, polos quilos e polo tamaño, estamos contentos e orgullosos de que as medidas que tomamos hasta ahora deron os seus froitos, e aí están para ver. O ourizo é de un tamaño envidiable, verdad? Un tamaño moi bo, está todo por riba dos 60, medido, calibrado todo diariamente, e despois a gónada, dentro do que cabe tamén ben, é unha calidad moi boa, por iso a pagan. A ver, os precios tampouco foron inferiores co ano pasado, que eses anos hubo algún día que temolo fijado o precio mínimo en 10 euros, e hubo algún día que non se cumpleu, e tuvemos que deixar de ir. Pero non é o que queríamos de precio. O máis caro foi arrondando os 13, e o máis barato quedou en 11. E o prezo medio está a rondar os 10 euros o kilo, cando en outros anos estaba preto dos 12 euros o kilo. Xa o ano pasado, iso é oferta e demanda, cando nas navidades ou en malos tempos que se hai unha ventaniña aí e che deixa ir, e o mercado está vacío, oferta e demanda, cando hai pouco sí que vale, se dispara, pero ahora chegando o bo tempo, é o de sempre, baixa. E despois tamén a especie que antes non era unha especie moi que a xente non era asidua a ir, ahora este ano sí que, que se abriron máis cofradías, se abriron camiño a esta especie, e hai máis no mercado. Hai cofradías incluso que pediron novos permisos de recolección de erizo que non tiñan, e a Consellería fixeron os seus estudios e efectivamente constataron que había ourizo e ampliaron e máis deronlle permisos. E estáse extraendo recurso en máis cofradías. Ese é tamén parte do motivo. Desta baixada de prezos, o ourizo é unha especie sensible que tarda máis tempo en medrar, aproximadamente 5 anos, pero coas medidas tomadas pola Confraría da Guiño nos plans de explotacións estáse a cuidar para garantir o futuro do recurso.